Vamos a dar comienzo pleno ordinario. Saludamos a membros da corporación e saludamos tamén a todo o público que a través do medio de YouTube pode estar vendo este pleno en directo. Bueno, pues vamos a comenzar co primeiro punto, que é a aprobación da acta da sesión anterior. Hai alguna cuestión? Bien, pues entonces entendemos que se aproba por unanimidade. Segundo expediente, hai recoñecemento extrajudicial de crédito. Cando queira, señor secretario. Procede como é habitual a dispositivo do dictamen da Comisión Informativa de Economía e Facenda, neste caso resumida, porque é unha relación de facturas e liquidación. Primeiro, aprobar o crecemento especial de créditos por gastos de exercicio correspondentes a facturas e liquidacións que a continuación se relacionan. Teñen todas a relación de facturas. E liquidacións. O importe líquido total de 245.984,95. Segundo, aplicar con cargo o vigente orçamento xeral do Concello de Burela para o exercicio 2022 correspondentes créditos con cargo a aplicacións e bolsas de vinculación. Terceiro, dar conta do presente acordo aos servizos de intervención e tesorería a efectos de que se proceda a súa contabilización e pagamento con cargo ás partidas orçamentarias sinaladas. Pues nada, moitas gracias. Traemos aquí pues, a correspondente extrajudicial para ser aprobada, dado que por razóns bueno, poden comprobar por unhas, ou ben que non había suficiente caudal monetario en alguna das partidas, ou as que estaban vinculadas, outras que chegaron tarde, non puderon poñer neste momento. Bueno, de todos os xeitos, que distinguir que de facturas totais en función son as Sogama, que son 45.500, as tres facturas de electricidade correspondentes ao mes de outubro, novembro e decembro, que subiron unha barbaridade, que normalmente teñan un dato, o prezo da luz que se pagou ano pasado no mes de xaneiro foron 22.400. O que se paga este ano en xaneiro son 49.793. Un dos condicionantes polos cales hai que retraer a sesión judicial foi a suba enorme do prezo da luz. É algo que preocupa porque, evidentemente, se sigue así, pues vai condicionar moito e muitísimo os fundamentos dos concellos. Segurera incluído. Despois as liquidacións, que son de pagar e gastar, as escolas infantís, máis a maturidade de un edificio, de nada, pero bueno, está a factura de gas corrente, que ascende no seu conxunto a 23.600. Isto é exactamente unha cuestión que ninguén querería aplicar, que sería extraordinario que saliera no mes de decembro, 31 de decembro, todo é imposible pola dinámica que ten o Concello. Non hai ningún Concello que é libre de facer alguna aprobación de xudicial de crédito. E que, bueno, nos traemos todo, espero que se entenda ben para poder aprobarla e que inmediatamente vamos a comenzar a turnos con Mario. Vale, supoño que ahora se escoita. É certo que todos os anos, por menos parte da corporación, todos os anos levan a cabo modificacións de crédito. É certo que nos temos cuidado feito tamén aquí, é certo que hai facturas que non entran en plazo, pero si que é certo que 250.000 euros un cartos que vão para un reconhecimento judicial de crédito e se parece catear a intervención deste Concello, precisamente desde esta parte, é cansado de facer todo ese tipo de informes que nos fai todo o ano. Non podemos máis que facer as mesmas
recomendacións e indicacións que faz o Instituto de Prevención, que é seguir esas recomendacións de ajustar os gasto para que non, pues, claramente, as cantidades que ven os non tan abundantes. Evidentemente, hai proveedores que deben cobrar, evidentemente, o informe de intervención tipifica que van proceder a inscribir esta ferramenta, digamos, pero que nós imos a ter neste punto como facendo actualmente nestes casos. Muchas gracias, don Manuel. Sí, moitas grazas, señor alcalde. A ver, a pesar destas advertencias que lle fixemos no seu día sobre planificación orzamentaria, sobre a problemática de que vostede diminuíra o orzamento municipal o ano pasado, parece ser que non foi, non? Bueno, o ano pasado, vostede dixo que non había ningún problema e que era un orzamento ben pensado e equilibrado. ¿Verdad? Agora vámonos no primeiro pleno do ano, primeiro, que é probablemente non o último, coñecemento prejudicial é nada máis e nada menos que uns 255.000 euros. Neste sentido, cabe destacar os gastos derivados de, que dixo vostede, onde transforman uns 42.000 euros de outubro a novembro, control operativo de limpieza viaria relativo a Intoconsulting, 1.500 euros, chama a atención. Parece ser que a empresa con servicios reiterados no Concello non só realiza informes. 32.000 euros de gasto de enerxía no mes de outubro, 36.000 no mes de novembro, 47.000 euros no mes de decembro, xo dixo vostede. De momento, teño que lembrar a súa contestación cando lle preguntei, eu pessoalmente, no pleno ao que traía o ano pasado, alá polo verano, polo importante descenso na cuantía destinada á partida de gastos e servicios. Se dixo, neste mesmo salón de actos, salón de plenos, perdón, era normal que baixara dita partida porque, por exemplo, se cambiaran moitas das luminarias públicas, por tanto, o gasto ia ser menor. Nós contestamos que lle desexábamos moita sorte nas súas prediccións, pero que se nos atollaba moi difícil de cumprir. Ao final, o Grupo Municipal Popular volveu a acertar nas súas expectativas sobre o e, finalmente, uns 58.000 euros relativos ao Consorcio Galego de Igualdade e Benestar. Parece ser que, neste caso, tampouco son capaces de prever os gastos esperados do mesmo. Unha vez máis, señor Llano, a planificación do seu goberno é lamentable. Moitas gracias, señor. Muchas gracias. Bueno, vamos a ver, exactamente na planificación do gasto de luz, porque ese é o problema. Estamos metendo moitísimas taxas de consumo, porque está reducindo muitísimo o consumo e a peza luminaria. Sí, para tecnoloxía LED, aí está, pero notablemente. Precisamente aí está o marco, porque reducindo o consumo aumentamos o gasto. Nosotros, penso que desde que se quedou aquí había un gasto en luminaria de 300.000, ahora está en 200.000, máis o que pode subir. Quero dicir, é reducido. Agora a previsión que yo interés que ten o Concello, estamos metidos nelo e vamos a continuar ir reducindo máis o posible o que é o consumo. Outra cosa é o gasto que nos ten agora derivado da cantidad de precio, porque é máis do 100%. Son as cousas. E outra, evidentemente, ainda que se planifiquen, fagan as cousas como hai que facer, que eu entendo que se foron facer da mellor maneira posible, non hai ningún interés ir aquí a aprobar en unha pues, temos ningún interés en traer todos os anos. Esta é unha constante en todos os concellos, en todos os equipos de goberno, vai ter o mesmo problema, porque é imposible axustar todo o 32 de decembro. Outra cosa é, claro, poder limitar e facer as cosas sempre da mellor maneira tratar. Sucede que posiblemente hasta aprobar alguna están entrando agora, vamos ter que para isto unha parte da dinámica, dice o mismo informe da intervención, que ten que ser así, pode, ao mellor, concluir que xa sería unha cosa perfecta, que debe facer de outra maneira. Pero, bueno, o enfoque ya vontade chegar a solucionar o problema de tal xeito que traer aquí moita cantidade.
esta é unha cantidade que suma derivado da electricidade, suma un derivado da programa e das liquidacións a igualdade de benestar, pero todo isto estamos metidos nunha. Eu digo que teñan interés en facilitar a aprobación desta judicial, máis que nada porque, evidentemente, a filosofía desta judicial non é outra, todo mundo ten dereito a para as súas facturas. Mari, quer dicir alguna cousa? Manuel? Sí, moitas grazas, señor alcalde. Estou totalmente de acordo con vostede, porque acaba de decir agora ao final. É imposible xustar o 100%. É imposible. Pero 155.000 euros primeira tanda é unha desviación tremenda. Primeiro, que non vai ser a última. Usted pode dicir o que queira, señor Llano, a credibilidade que ten as alturas nula. Pero fíxese que di o informe de intervención, unha vez máis. Cantas van ao longo deste mandato? 7, 8 veces, cantas van? Sí, e cito actualmente. Para evitar no futuro estes expedientes, a solución virá, obviamente, por un maior control sobre o gasto realizado nas distintas áreas, tratando de restringilo ao consignado en cada momento. E sigue. Finalmente, lembrar coa imputación destes gastos do exercicio anterior ao orzamento para o exercicio 2022, este quedará aínda máis diminuído para facer fronte aos da anualidade corrente. Non pode esquecerse que os gastos recollidos no presente informe foron realizados incumplindo, digo o interventor, incumplindo a prohibición legal de adquirir compromisos sen consignación suficiente nos orzamentos. En consecuencia, deberá determinarse, además de posible responsabilidade patrimonial ou doutra índole causada á Administración por autoridades sexual municipal nas súas actuacións en materia de transaccións administrativas. E isto, señor Llano, non o dicimos nós. Unha vez máis, é o Departamento de Intervención que fai clarísima advertencia. Non lle parece que vostede xa ten bastantes xuizos aos que facer fronte, señora alcalde? Quen vai a pagar todos os seus desmans á fronte do Concello, señor Llano? Por desgracia, como sempre, todos nós, veciños e veciñas de Burela. Como, obviamente, as empresas de autónomos que emiten as súas facturas en tempo e forma non teñen a culpa da súa absoluta incapacidade de planificación do gasto público, nós non nos imos opoñer ao recoñecemento de crédito. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, vamos a ver, a cuestión da mala planificación que dice o interventor, a maldición é así. As advertencias teñen que estar están vinculadas a unha cuestión. Tratar de facer as cousas que posible de variables, todos os parámetros que hai que ter, eso é normal dentro do día, que facemos de caso. Que nosotros estamos manipulando un portándonos ben que son cartos públicos, que é o revés. Pero además estaba moi demostrado. Remanente, ano a ano, vamos a ir mellorando, con todo, que é certo. Eso sí que usted da razón, que inclúe nos orzamentos deste ano. Non hai unha liquidación base e nos ven a dicir que en contra as advertencias, pero tamén a protección no caso do remanente, no caso de que a memoria, digamos así, estamos agora mesmo de remanentes no orzamento, que creo que justifica o explicar que pon aquí este concepto. Por tanto, si queren, vamos inmediatamente a aprobación de este punto. Votos a favor da aprobación. Abstención. Siguiente punto é número 3, imposición e ordenación de tributos.
cando queres. Finalizado o plazo de información pública, adotarase por definitivo que proceda, volvéndose negociadas e aprobando a redacción definitiva da ordenanza. No caso que se presentaron alegacións, o acordo provisional entenderse definitivo, necesidade de acordo. Terceiro, incluíndo a aprobación derogatoria das ordenanzas fiscais. A participación da vía pública con postos, barracas, estas de venta, obstáculos, accesos de recreo, espacios de uso público local, na rúa e ambulantes, rodaje cinematográfica. A cidade de derogación será hecho no Campo dos Ventos. Seguirá regulado para referir a ordenanza. Ordenanza fiscal número 5. A tasa por instalacións de kioscos da vía pública. Ordenanza fiscal número 3. Suspendidos, podería engadir a Comisión de Enerxía Eléctrica, Agua, Gas ou calquer outro fluido. E os postos para líneas, cables, aluminas, efectos por a vía pública. Ordenanza fiscal número 16. Tasas por ocupación de terrenos público local, con mercadoría, con sillas, andamios y otros instalaciones análogas. Ordenanza fiscal número 17. La tasa por utilización de columnas, cartéis y otras instalaciones locales análogas para a gestión da misma. Grazas, acaban de comunicarme por teléfono que non te escucho nada. Entón é mellor estará un volumen. Pois agora mesmo se está escoitando mellor, bueno, a ver, hai que pegar logo ben o micrófono e que nos escuten escoitando porque realmente está moi acorde, pero a vez que vamos solucionando a medida que avanza o pleno. Tenemos esta ordenanza nova, outra vez, derivada porque é importantísimo, é necesario e obrigatorio probar, é necesario tela. Teremos nas nosas discusións se é mellor, pero desde logo está toda aplicada á normativa. É unha obriga, se tiña que ter feito, estou vendo o ano 16, por tanto, o que se fixo foi tratar de aplicar términos ya o regulamento para poder efectuar a mellor maneira posible. Hai que facer un estudio socioeconómico fixo, con contundencia, e penso que un criterio, ademais, ben explicado, e realmente se un prezo do metro cuadrado global en Burela de 40 euros metro cuadrado, que é o derivado de todo o estudio, toda a aplicación, de todas as matemáticas, de todas as fórmulas que se poden ter en conta para resultar todo isto. Pero a cuestión básica, despois o que se aplican a cada cuestión concreta específica da tasa, incorporadas estas 5 que acaba de nomear o secretario, pois van en función de unha base, un coeficiente que deriva dependendo do que se teña aplicado. Pero teño que dicir que, aparte de cumplir a normativa, obedecer a todo aquilo que se indica desde a administración, que esta ordenanza trae como consecuencia que abarata, por decirlo, todas as tasas que se aplican aquí, de maneira moi notoria, para beneficiar o conxunto de población e esos seguros. Hai unha soa que encarece, pero o prezo do metro cuadrado, que é únicamente, único, que é das terrazas de os restaurantes, bares, todo aquilo que teña algo montado na vía. Pero o resto abarata todo, non solamente que abarata, sino que condicios
as prestacións e a facilidade as engrandeces que, por decir, un pouco das terrazas, 20 euros o ano, 20 euros. Realmente, antes pagabas polas terrazas unha partida, cada un delas, pola dimensión, características, pagaban anualmente. Agora solamente van a pagar aquel tempo, a través dos informes técnicos que teña que haber, solamente van a pagar cando teñen unha ocupación. Teñen 3 meses, 6 meses, teñen 9 meses, 9 meses. Pero o resto, realmente merece moita pena telo a esta ordenanza, porque en conjunto é un beneficio, por un lado, para o Concello, porque ten unha normativa por aí de acordo as exigencias da lei, e por outra, eu penso que é un beneficio claro para todo o conjunto da poboación de Burela. Sei que van a comentar, pero houve unha suxerencia que falou no pleno anterior das cuestións técnicas das farmacias con respecto a de niveles para ter e para despachar medicinas, houve unha suxerencia do BNG con respecto a este punto que nosotros admitimos porque, por un lado, pedía unha bonificación que estivemos tirando ocurre en toda a provincia, realmente aquí en Burela as farmacias teñen a obriga, non é que se voluntarios, teñen a obriga de ter uns turnos, para ter unha rotativa, teñen que atender a nocturnidade. O día non fai falta que se entreguen estes métodos de atención por parte dunha máquina ou dunha atención. Por tanto, consideramos que a nosa idea xa era aplicar unha bonificación derivado de que o uso da obriga, pero decía o 95% o BNG, nosotros dixemos, mira, mellor realmente non máis quera porque dá máis traballo, dá máis gasto a aproveitar ese 5% que por outro lado, tamén temos dicos do colexio de farmacéuticos que convite en aplicarlo. Pero xa lles digo que esta ordenanza é boa para o conjunto da poboación de Burela e non hai para nada a suba. Falaba Pérez no anterior, aí vai volver a repetir, o mellor 700%, os bipadeiros, é unha barbaridade que se lleva a pasar inmediato. Bueno, pues vamos a dar un turno que recupera don Mario. Bueno, primeiro de nada, pedir disculpas aos que están seguindo o pleno por YouTube. Tanto de intervención que para o máis posible alzar un pouco a voz, aunque non atendemos moito, pero adaptamos á situación. Volvendo ao rego, nós no anterior pleno foi rápido, condicionamos o voto a que non se lle cobrara ás farmacias por este feito, que a ordenanza non se aprobada quedou no aire, é certo que é necesario adaptar toda a normativa. Fixemos unha proposta de bonificación, logo de conversas, pois, era certo que era unha das posibilidades, a bonificación do 95%, que foi unha pola que estamos a facer a proposta. Decía, digamos, o máis factible a nivel técnico, e logo vemos como, bueno, non sei, a documentación ben que se elimina de disponible, agora parece ben, a nosa petición é esta, e ben, entón, se a nosa proposta sería para isto, pois dámonos por contentos, evidentemente, ben, ora, evidentemente, tamén condicionamos o voto do pasado pleno, que se nos paros que informara, cando menos, ao tecido asociativo comercial, que foi, prácticamente, coa AFIA, entón, pois, nós, evidentemente, esta ordenanza é o noso voto desfavorable. Manuel. Moitas grazas, señor alcalde. Lamento que non se escoitara a intervención anterior. Non nos extraña que teña vostede problemas de crédito, planificación orzamentaria. Non nos extraña. Alégrame que votaran as contas. Así que as terrazas de hostalería só suben 20 euros ao ano máis por metro cuadrado. Fixo isto, non? É un pouco complicado, non? Non lle parece que é un pouco complicado. Se dice, bueno, como van subir só 20 euros ao ano máis
praza de hostalería por metro cuadrado, cando hai dous tipos de categorías. Iso é imposible. Non é un vostede podería subir a 15 euros, que non é así, pero non teria que subir un 20% máis, ou un 20% menos. Su precio. Unha vez máis, demostra vostede ser un artista. Ahora, facer volver ao redil aos díscolos. As miñas máis sinceras felicitacións por isto, señor Gullo, sinceramente. Non é irónico, é sincero. Foi que saes do que din parte dos seus compañeros de filas. Você tamén o sabe. É un fenómeno. Tiña toda a razón cando no seu día se negou rotundamente ceder sin ninguna delegación de alcaldía aos seus compañeros de viaxe. Tiña toda a razón do mundo. Creo que os sucesores ou sucesoras tomen boa nota. Teno vostede totalmente dominado. A chamada orde, e aí os ten, todos firmes, moi ben feito, señor. Téndonos máis de cheo no punto da orde do día, xustifica que vostede lle suba custe a vida aos nosos veciños e veciñas un incremento increíble nas tasas municipais, susténtase nesta afirmación que escriben os seus compañeros neste asunto que di: nuestra ordenanza é de interese para o correcto funcionamento do Concello de Burela, poñemos que se lle aplique unha bonificación do 95% en dita ordenanza fiscal ás farmacias deste termo municipal, cando se someta de novo a debate a votación da ordenanza no pleno do Concello. É de interese para o correcto funcionamento do Concello que os negocios que hai en Burela teñan facilidades para traballar. É de interese que se facilite a apertura de negocios en Burela, se haxa máis postos de traballo na nosa vila e máis movimento nas nosas rúas. Que os veciños e veciñas podan ter unha calidade de vida axeitada. Pero estes tres exemplos que favorece o correcto funcionamento dun Concello están en total contraposición, sobre todo tendo en conta a situación actual, a suba desmesurada das tasas municipais para que vostede xa non cordo. Unha vez máis, en lugar de axudar os veciños e veciñas, os autónomos e os empresarios, poden traer unha iniciativa que fai a incrementar o día a día da nosa vila. Non só iso, sectorizan e dividen a sociedade de Burela en función da zona na que viva. Ou iso tamén é mentira. Agora, haberá veciños de categoría 1 e de categoría 2. Fíxese vostedes. Xa o dixemos no último pleno, por exemplo, nos apartados de venda automática o incremento será dun 52% na categoría 1 e dun 27% para a categoría 2. Alados, puntais, andames e outras instalacións análogas, o incremento será dun 11% para a categoría 1. Para a tasa de plazas para a hostalería, o incremento será dun 85% para a categoría 1 e dun 50% para a categoría 2. Parece que a algúns que agora decidiron recular na súa postura inicial xa non lles importa moito que as tasas se consensuaran ou non cos diferentes sectores afectados. Iso xa o fixo esquecer o paso do tempo. E xa para rematar, primeira quenda de intervencións, un consello, se vostede di que foi, na súa proposta de alcaldía, foi elaborada unha nova ordenanza fiscal reguladora casa por ocupación de terreos de uso público no Concello de Burela, no cual, por razóns de creatividade, se elimina o feito imponible correspondente ao epígrafe F. Foi elaborada unha nova proposta. Iso quería a proposta de alcaldía, vale? Cando menos, dígalle aos técnicos de Pontevedra, os que ten a ben contratar para presentar aquí esta ordenanza, que lle capen a data da portada, se ainda figura o 2 de agosto do ano 2021. Data que corresponde á mesma ordenanza que estou o 2 de decembro do ano pasado. Moitas grazas, señor. Ben, grazas a vos. Bueno, pareceme ben a postura do BNG. Você pensa que aquí teño moita influencia temeraria e que podo convencer a todo o mundo. Hai unha cuestión que vexo que fai a BNG con diferencia que a pretensión querer facelo, colaborar en estas cousas. Sobre todo por ter interés en algo como pode ser unha ordenanza aí
era pensada para os vecinos de Burela. É que realmente tamén sobre a opción de vir por aquí, a mellor pegábamos a visión, íbamos mirando cousas para non confundir a ninguén. Así que eles fixeron unha proposta, nosotros vimos está moi está argumentada, a proposta además nosotros contrastámosla a través do que está ocorrendo na provincia e vemos que pode levar adiante está perfectamente justificada. Realmente existen dúas categorías, como xa existían categorías do fogo de Burela con respecto á ocupación. Bueno, unha delas é na zona de marítimo, as voces que recollen por ali, e outra é na Praza da Mariña. Creo que vayan a afectar a súa 1,20%, 1,20%, o coeficiente, e outro, pois, o única exclusiva. En xeral, analizadas de un en uno, pero vamos a estar aquí toda a noite analizando de un en uno, pero en xeral, teño que porque estamos baixa moito, non é que baixen, é a adecuación, a facilidade con que a xente pode, antes por esto, que querían montar andamios, para o que había que quebrar. Porque hai unha bonificación dos primeiros 30 días do 50%. Hai unha bonificación. Vai se cobrar única e exclusivamente un día. Aquelo que utilicen prácticamente vai se favorecer que a xente pois teña máis, incluso máis interés en pedir os permisos para poder facer eso, porque a tasa que van a cobrarse vai ser moi pouco, non? Hai outra cuestión que nosotros penso que todo o mundo, os que estamos aquí, estamos de acordo en que haxa moitísima actividade de todo tipo en Burela, se son culturais, deportivas, recreativas, todo. Entonces, aí pensamos tamén, e temos un apartado, que podemos bonificar aquelas asociacións, colectivos, que fagan cuestións interesantes para o noso concello, que realmente pues, teñan esa facilidade, e non andar tentando a ver como se pode solucionar, cando desta maneira quedaría solucionada para cualquera que esteña no concello. O sea que, en principio, está por un lado a facilidade, outro lado que se aplica menos cuantía, menos proporción en moitas das cuestións, bueno, nosotros podíamos ter máis zonas de categorías diferentes, ou que sei, podía habelas, porque en Burela é certo que, ainda que somos prácticamente homoxéneos en todos os aspectos, pero sí que hai certas cosas que poden ser máis valoradas ou non. Pero é o mínimo que se pode facer e, encima, respetamos o que xa estaba posto. Penso que é unha ordenanza que necesita o Concello de Burela. Hai que tela. Eso por un lado, para adaptarnos a normativa. Os cálculos matemáticos, usted sempre recurre que temos unha esa empresa, pero usted vai a cualquera, a Xove, a Ribadeo, a Cervo, e aparece esa empresa por aí tamén. O sea, quero dicir que non hai moitas empresas que poden facer estes traballos, non as hai. Lástima non houbera moitas, entón teríamos moito máis facilidade para resolver o tema, pero estudiando un pouquiño tal como se desenvolve a cuestión de como se aplicou, como se chegan as conclusións numéricas, como eu penso que está ben levado e eu fíome perfectamente do traballo que se fixo. Encima, obsérvase que é unha ordenanza boa para o Concello, pero tamén para a xente de Burela. Don Mario, quere dicir algo máis? Sí, grazas, señor alcalde. Bueno, estou gratamente sorprendido, a verdad que o señor Rouco logrou sorprenderme. E teño que reconocer que non esperaba un par de cousas as que dixo. De díscolo, eso teño que recoñecer que non esperaba. Non esperábamos. Pense que lle veu ben o reforzo que lle fixo esta semana o señor Núñez Feijóo a súa visita, e seu reforzado desa visita, non? Está claro que seu reforzado o señor Rouco. Tampouco esperábamos o das zonas. Nós en Burela entendemos máis en riba da vía e debaixo da vía. O de zona 1, zona 2 xa nos collenos un pouco máis. Ora non sei se encima da vía é zona 1 ou debaixo da vía é zona 2. Bueno, deixando a brincadeira, entendemos perfectamente que se debe a clasificación que se fai na propia ordenanza, pero chamounos a atención tamén. Pero bueno, eu creo que vostedes anticipouse cando falou de que condicionar algo así de que como ahora xa non nos importaba que se consensuara co tecido comercial. Na anterior intervención xa dixen que nos constaba que sí que se fixo, incluso textualmente lle podo decir que dende a no que nos dixeron é que non había un problema de comunicación co Concello. Entón, nós, ante as dúbidas que tiñamos, que evidentemente son razonables, pois
non hai nada como mellor que as fontes directas de información, consultamos coa ACIA, o que nos din é que non teñen ese problema de comunicación, pero claro, isto pasa cando traes algo preparado para ler o tens que soltar, que claro, tens algo preparado, pero non se adecua á realidade. Sen máis, nós seguimos nas mesmas, apróbase o que nós condicionáramos, elimínase a taxa para as farmacias, por así decirlo, entón nós estamos de acordo. Moitas grazas. Moitas gracias, don Manuel. Moitas grazas, señor alcalde. Señor Pillado, a miña intensidade nos plenos sempre é a mesma, guardando as debidas formas, non como a outros. A ver canto tardamos, en perdelas. Así que está consensuado, Vostede falou da ACIA. Os hostaleiros tamén o consensuaron. Tamén aceptaron a suba nas tasas das terrazas. A mí non me consta iso. Ou só falaron unha parte dos hostaleiros coa alcaldía, ou a mí non me consta iso. Con respecto ao que dixo vostede, señor alcalde, cantas veces nos dixo vostede que nos ia chamar para tratar certos asuntos? Cantas veces nos lo dixo ao largo deste mandato? Temos que falar disto, temos que falar daquelo. Cantas veces nos chamou? Unha. En todo o mandato. Cantas veces nos dixo? Eu vino a semana pasada, vino nun acto. Dixome que me había chamar para falar de tal. Estou esperando, Estou esperando. E seguirei esperando, supoño. Vostede fala de que ia demostrar que baixaban as tasas, se quería que as contrastamos. Contrastémolas. Contrastémolas. A ver que contas votaron. Contrastémolas, non hai ningún problema. E no tocante ao tema da empresa que vostede nomea, díxenllo no anterior pleno. E que acaso en Burela non hai arquitectos ou enxeñeiros que o podan facer? Este informe non nos hai en Burela. Non nos hai na Mariña. Ningún. Nin en toda a provincia de Lugo. Ningún. Sorpréndeme bastante. Sorpréndeme bastante. Pero, bueno, vostedes saberán o que fan. O mellor haberá alguén que lles aplauda. A pesar da súa brutal suba nas tasas para as terrazas da hostalería, seguro que haberá quen lles aplaude. Estou convencido de que os que están ao corrente de pago no referente ás tasas ou están ao corrente de pago non lles van a aplaudir. Dende o Grupo Municipal non imos volver a analizar polo miúdo tasas. Xa o fixemos en ordinario celebrado 2 de decembro do ano. É increíble que vostedes xa antes dicindo por aí que estas non se van a aplicar. A última vez, non contigo, non se vai aplicar. Que dixo o noso non se van a aplicar para que as crea. Para que non se van a aplicar? Fixémoslo no último pleno. Vostede podía regular novos conceptos para determinados criterios, como os que trae vostede aquí. Os conceptos. Así yo exixe a lei, como dice. Se hai que crear novos conceptos, hai que crear. Vale. Debería facelo para que se empeña en para estas así. Para que? A lei non lle obriga a derogar as ordenanzas reguladoras das tasas. Non lle obriga. Non lle obriga tampouco a facer esta diferenciación de categorías de tipo por cento. Sería ser menos. Podería ser menos. Non lle obriga a iso. Esa peña ten subirlle da vida aos peños que teñas a nosa vida. Que importa ir a vostede? Tal, que nos convidamos somos para aclarar unha cousa. Daronme de última hora unha nota de prensa do señor Picado. Falei do que fai un. E di, principalmente, pleno de novembro, no Consello
vexan como se fai xustiza en aplicación de referindo as farmacias sobre o tema que lle estaba razón ás comunitarias. Mire, señor, a ordenanza non estaba no aire dende novembro, non estaba no aire. Estaba totalmente paralizada. Someterase á consideración do pleno e non se superara. A ordenanza sometera á consideración do pleno e non se superou. Aire non estaba. Estaba suspendido. As farmacias xa non tiñan que pagar esas tasas en aplicación dunha sentencia judicial. En aplicación dunha sentencia judicial, esas tasas tiñan que Por certo, tal é como lle indicara no seu día o Grupo Municipal Popular, non este, o anterior. Si a súa gran fazaña de xestión non é máis que fume. En realidade, unha forma de xustificar o apoio do seu grupo, ao Grupo Socialista, para subir o custe da vida aos veciños e veciñas de Burela. Pero ainda que esa gran fazaña súa fora certa, ainda que fora certo o que di, que non é, fíxese a que prezo conseguiu. Fíxese. Sacrificou para conseguila a todo o sector da hostalería, aos pequenos e medianos ou grandes constructores da nosa vila, a calquera veciño ou veciña ou comunidade de propietarios que queira arranxar a fachada da súa vivenda ou edificio. En definitiva, a toda a veciñanza de Burela a que se lle vai a incrementar de forma máis que considerable calquera uso do só, do bo ou do subsó do dominio público municipal. Todos nós, todos os veciños de Burela, lle temos que dar as grazas por tan extraordinaria fazaña. Fora mellor que se estivera quieto neste asunto, pero non. Tiña vostede que axudarlle ao goberno do señor Llano a subirlle o custo da vida aos veciños e veciñas. Para que vostede vexa, señor Llano, xa que fixo mención ao tema do prezo das terrazas, iba a subir 20 euros. Iba a subir 20 euros, fíxese, ao ano, por metro cadrado, vale. Fíxese, na ordenanza derogada, estábamos falando dunhos 197 euros por metro cadrado, ao ano. Na nova ordenanza son, para as vías de categoría 2, case que 250 euros. Van vos os 20, de subida, van vos. E para as de vías de primeira categoría, os hostaleiros que teñan terrazas nesas vías, suba é ata 300, casi 300 euros por metro cadrado. Fíxese onde van os 20 euros, que vostede indicaba. Só lle poño ese exemplo. Vostede está a mentir cando dice que esta ordenanza non lle vai subir o custo da vida aos veciños e veciñas de Burela. Estas tasas suben case que todas. É certo que hai algunha que baixa, pero a inmensa maioría suben e dunha maneira brutal. Pero, bueno, ainda haberá que non crea e ainda haberá quen lle aplauda. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas grazas, don Manuel. Bueno, vamos a ver. Hai que ser serios sempre. O que non pode estar usted dicindo que nosotros estamos aquí meténdolle unha sacudida económica ao Concello aos nosos conveciños porque non é certo. Non é certo. Que non, está machacando as terrazas aos da hostelería, cando non é certo. Nosotros derogamos a tasa por cobranza das terrazas. Derogámola. Entre que a derogamos o ano pasado, que foron 9 meses polo menos, máis o que vai deste ano, xa case vai un ano que non se cobrou un duro. Eso por un lado. Por outro lado, cambiamos a cuestión, é certo que lles vai subir, depende un pouco de como a fagan e como ocupen. Pero tamén teñen unha ventaxa clara de que antes cobrabas un prezo por a terraza durante un ano inteiro, e agora vai a cobrar única e exclusivamente aquilo que ocupen no seu momento. 3 meses, 6 meses, 9 meses, o que sexa. Eso é unha ventaxa clara para a hostelería. Vou dicir outra cosa, quero contenda a xente que non está vendo. O Concello de Burela non subiu absolutamente nada. Congelou ou reduciu. Mas esta é unha aplicación, este é un motivo dun estudio económico que había que poñer ao día. As terrazas estaban sin actualizar desde fai moitísimo tempo, pero moitísimo tempo. Non vamos a facer unha desfeita con esta ordenanza, ni moito menos. Vai ser o contrario. Vai ser o contrario. E máis, rebaixámolas tasas ou conxelámolas.
E, encima, a único que subía de unha forma significativa derivada do IPC era a auga. A auga. E a auga, este ano, vamos a través de remanentes de xestionar ben a economía, vamos a asumir o Concello esa suba do 3,5%. De tal xeito que quedalle conxelada o prezo da agua, que non fixo ningún Concello, pero Burela así. É que non veña dicindo que nosotros estamos a perxudicar. Nosotros estamos a beneficiar o conxunto da poboación de Burela. Non me vou a meter, porque eu teño aquí os cálculos, sí, de todo quanto se fixo. Non me veña usted que, claro, usted aseguraba no anterior pleno 700%. Ainda saliu fai pouco tempo, despois do día de autos. Cando veo aí, xa se viu forte, dicía que subían 15 tasas. 15 tasas. E que algunha o 700%. Usted igual se refería a tendidos de electricidade, de outras canalizacións de comunicacións, etcétera, etcétera. Esas pagan o 1,5%, eso é así, o 1,5% de aquelas ganancias que poden, do gasto que o fagan, ou do que saquen eles, de forma bruta, non é solamente o do salario que poden ser, non, o da ganancia que poden ter, senón é un tanto por cen, que vai aplicada a todas elas, tanto de eléctricas como de canalización de fibra óptica, como desas de comunicacións, etcétera, etcétera. Por tanto, olliño, e esas empresas, lóxicamente, poden pagar e deben pagar, porque son os que sacan un grande beneficio de todo este uso do suelo do Concello. Así que non confunda, nin intente confundir a ninguén. Nosotros non estamos facendo para nada unha suba integral e comprometendo o futuro dos nosos veciños. É ao contrario. O Concello ten que agora estudiar e ver como fai para que realmente equilibre e non se suban, incluso se baixen tasas co orzamento que vamos a ter. Eso eu penso que hai unha garantía derivada do remanente que se foi acumulando estes anos, porque senón non sería doado. Posiblemente no futuro hai que mirar todo isto outra vez, porque non sei como vai subir a vida. E, de feito, xa se comprobou coa da electricidade, xa nos foi os pelos de punta. Bueno, pois vamos entón a aprobación, vamos a votación da aprobación da ordenanza reguladora de as tasas por ocupación de terreo público. Votos a favor? Moitas gracias. Votos en contra? Bueno, pues, entón queda aprobada a ordenanza. Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto, que hai dous, pero realmente vamos a trataros con un solo porque refírense ao mismo, que é a solicitude de unificación de exención de tributo feito pola Confraría de Pescadores. Cando queira, señor secretario. Procedo a ler a parte dispositiva do ditame da Comisión de Comercio. Damos unha quenda de intervencións, así xa. Meternos co tema. Moitísimas gracias, señor Rouco. Nunca pensei que o portavoz do PP fora ler unha nota de prensa do BNG no pleno do Concello de Burela. Moitísimas gracias, iso é impagable. Para os que nos están vendo, seguramente a nota de prensa esteja xa en medios digitais, xa podrán vela mañá, nos medios locais. Moitísimas gracias.
Despois vostede dice que por culpa nosa somos culpables de un montón de cousas, como se fóramos o inimigo público número 1. Non está moi ben. Coñece a alcaldía a proposta do Grupo Socialista, coñécese a nosa proposta, que non se coñece, despois de todas esas informacións, é a proposta do PP. O PP non fixo ninguna proposta en absoluto acerca das ordenanzas. Puido propoñer baixar a ordenanza das terrazas, pero non o fixo. Dedicouse a difamarnos e a calumniarnos. Ela era a nosa nota de prensa. Esa é a realidade. Ben, volvendo ao rego, nós estamos completamente a favor desta bonificación. Son dúas obras moi necesarias para os usuarios das propias chabolas que hai en frente da cofradía e, sobre todo, para a planta de fabricación de xeo frío industrial que ten asociada á cofradía. Os consumos enerxéticos nesa planta son moi altos. Outro día falaba con persoal da propia fábrica de xeo e decíame que máis que se triplica ou máis o coste que están tendo ahora das facturas da luz con respecto do ano pasado. É unha obra que se facería moito máis eficiente a planta e conseguiría unha reducción dos consumos entre o 10 e o 15%. Por iso creemos que é de especial interés. A cofradía é unha entidade histórica e fundamental para o desenvolvemento do Concello de Burela e por iso estamos a favor da bonificación destas dúas obras. Moitísimas Gracias, don Manuel. Antes de expoñer a nosa postura, quero presentar unha reclamación, porque vostedes presentáronse dous puntos diferentes. A orde do día teñen dous puntos diferentes. O debate debe ser dos dous puntos por separado. Vostede quere os debater en conxunto. Con nós, unha vez máis, non se chegou a ningún acordo para debatelos en conxunto. Se houbera falado, non estaríamos en contra, pero que non falou diso. Nós temos dous posicionamentos para estes dous puntos diferentes. Queremos debatilos por separado. Nos parece que teña vostede a cumplir co ordenamento existente no pleno. E non é a primeira vez que sucede isto. Son dous puntos diferentes, registrados por separado. Debense debatir de forma diferente. Agora, vostede saberá o que fai. E antes de seguir, queremos saber que é o que vai a decidir. Bueno, vamos a ver, outro día na comisión informativa estábamos de acordo ca os dous puntos no aspecto formal. Vamos aí porque non hai pega ninguna. A min pareceme lógico que son dous puntos que teñen moita relación. Podemos votarlos separadamente, lógicamente, vamos a votarlos por separado, pero debatelos non pode ter, porque non sei, que podemos debatir. Pode ser unha bonificación do 90, do 95, ou outra cousa, porque realmente xa está recollido nosotros xa temos recollido que estas bonificacións son de aplicación pola súa natureza, non? É certo que ao mellor non fixen eso porque outro día houve unanimidade na cuestión informativa, ou que si debatiros conxuntamente no aspecto, bueno, podes falar dunha do outro tranquilamente, por separado, pero parecíame a mí. Usted quere debatilos única, exclusivamente, punto por punto? Se quere así, eu non teño convite, non creo que don Mario tampouco lle teño moito en convite. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver, queremos debatilos por separado porque hai unha diferencia moi importante nos dous puntos, que vostedes ao mellor non percibiron, pero sí existe esa diferencia importante. E van a ver cando expoñamos as cuestións que traemos preparadas. Non sei se vostedes miraron ben a ordenanza, pero hai unha gran diferencia entre as dúas propostas, unha gran diferencia. Bueno, pues nada, non teño inconvinte ningún vamos a comenzar co primeiro, que é solicitud de bonificación de exención dun tributo que se refire ao 148/2022, vale? Era iso, non? Bueno, pois que é o da fábrica de xeo, que é o que marca aquí o 2022, outro do 149. Bueno, pois nada. Eu, con respecto a eso, xa digo, xa dixen e volverei a dicir, pois nada, vamos a falar, entonces, do Mario xa creo que xa manifestou, por tanto, do Manuel, cando que... Vou defender este punto eu. Gracias, señor alcalde. Dende o Grupo Municipal Popular estamos totalmente de acordo coa solicitude plantexada pola Cofradía de Pescadores. Ela faise referencia ao artigo 9 da ordenanza relativa ao oicio que di no seu apartado C
resumindo brevemente, que a solicitude do suxeito pasivo coa incorporación, no seu caso, dos informes procedentes técnicos e xurídicos pasará ao pleno da corporación. Este é o punto ao que se refería o meu compañeiro antes, que examinada a documentación presentada neste expediente, sorpréndenos que non exista ningún informe técnico ou xurídico que avale esta petición ou, no seu defecto, que non se xustifique por parte da alcaldía a ausencia destes informes. Por isto, salvo que se poida xustificar convenientemente esta ausencia, o Grupo Municipal Popular, lamentablemente, para non incorrer nunha posible irregularidade, vese na obriga de absterse neste asunto. Gracias, señor alcalde. Moitas gracias, señora Giovanna. Señor secretario, hai unha cuestión do que falan de ter que... A ordenanza sí que se refiere sin prexuicio de que pode informar máis profundamente noutro momento, para que así se decida. A ordenanza sí que dice, no caso de ser oportuno. É certo que as modificacións tributarias teñen que ser informadas. Para min, neste caso, non estamos directamente na modificación tributaria, senón na declaración de especial interese. E, por lo tanto, non é obxecto de informe. Posteriormente, a modificación tributaria, no marco do expediente que se efectúa a liquidación, sí que terá que ser informada e, neste caso, se xusta a dereito e se esta declaración está motivada ou non. E o que pode informar aquí en voce. Sei que podemos votala perfectamente, dado que ten esa particularidade de ser de interese e así se manifesta tamén nas nosas ordenanzas. Bueno, pois, entón, procedemos á votación. A favor logo da primeira, da solicitud de bonificación con respecto ao expediente 148. Votos a favor? Estáse votando xa. Sí, estáse votando. Está unanimidade. É unanimidade, non? Sí. Vale, perfecto. Entón, a mesma condición supoño que se lle aplica a seguinte e, por tanto, pois nada. Salvo que queiran dicir algunha cousa, don Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. Queremos explicar que moitas veces nosotros temos as cousas preparadas e lémolas porque creemos que ten que ter constancia este pleno e non queremos dar lugar a moitas veces a improvisación e onde nos teñamos que volver a repetir do que acabamos de decir. Entonces, non creo que esteña mal traeras preparadas e lelas en algún momento. Perdón. Acabamos de votar ahora a favor pola aclaración que nos acaba de facer e que vai quedar constancia o señor secretario. No caso contrario, nós non íbamos votar a favor, sino que nos íbamos a abster para que sí que saíra adiante, pero para non incorrer en ningún inconveniente que podría traer problemas despois a este pleno. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Bueno, eu penso que xa está ben argumentado. Entón, pois, xa pasamos sin máis, porque máis ou menos a mesma natureza o seguinte punto. Se queren dicir algo con respecto a eso, ese punto, e se non, pois pasamos á votación. Bueno, pois, o seguinte punto, que é o do expediente seguinte, 149-2022, votos a favor. Do seguinte, é o seguinte. É o 149. Hai dous, un é unha obra e outro é a mesma natureza. Entonces, sería por unanimidade. Vale, pois perfecto, moitas gracias. Pues que non hai... podía ser eso, que houbera alguna cuestión de información, pero bueno, tal como foi explicado. Bueno, instando a corporación a recoñecer a aportación das corporacións municipais do anterior Concello de Cervo, presididas por don Arcadio Parriñas Vila, para o desenvolvemento de Burel. Estamos de acordo. E xa o digo, dirección de conta, dirección de conta dos decretos, de acordo da Xunta do Goberno, pasamos ao seguinte que son as mocións. Bueno, pois entón, quen se vai encargar da moción de don Manuel, cando queira? Sí, moitas gracias, señor alcalde.
Creo que está habendo bastantes problemas técnicos co sonido neste pleno. Esperemos que sexa o último pleno no que suceda isto. Pois hai sorte. Paso a ler a moción que traemos aquí, que é instar a Corporación a recoñecer as aportacións das corporacións municipais da anterior Concello de Cervo, presididas por don Arcadio Pardiñas Vila, para o desenvolvemento de Burela. Na nosa exposición de motivos, a Burela actual non tendo a da explicación se nos esquecemos da transformación sofrida nos 50, 60 e 70 do século pasado. A actividade pesqueira, xunto coa presenza das industrias vencelladas coas arxilas, coa madeira ou a conserva, e actividades cada vez máis dinámicas como a construción ou a comercial, tiraron de Burela ata convertila nun referente mesmo para toda Galicia. Como exemplo, só indicar que a poboación censada en Burela pasou de 1.530 habitantes en 1955 a 3.734 en 1976. En 20 anos multiplicouse por 2 veces e media. É ben certo que nas décadas precedentes e seguintes, Burela tamén tivo un importante auxe, aínda que tamén deberíamos coincidir en que moitas das actuacións levadas a cabo pola iniciativa privada ou pública das décadas dos 50, 60 e 70 son hoxe en día máis que visibles. Non sería de xustiza personalizar o auxe vivido por Burela daquelas décadas, pero tamén é unha evidencia que ademais suscita unanimidade entre a veciñanza que no eido público as distintas corporacións municipais que presidiu don Arcadio Pardiñas Vila dende finais de 1958 ata principios de 1975 tiveron un protagonismo sensible, destacado e claramente positivo para Burela. Neste mes de xaneiro cúmprese os 40 anos do pasamento de Arcadio Pardiñas. Porén, tendo en conta que non se ten feito ningún recoñecemento público á súa persoa nin aos concelleiros que formaron parte das súas corporacións por el presididas, por parte das distintas corporacións do Concello de Burela dende 1995, entendemos que é chegado o momento de recoñecer o traballo e o esforzo de Pardiñas e dos seus concelleiros que, a vos seguro, tiveron nas súas actuacións algunha sombra, aínda que as luces brillan máis con infinita maior intensidade. Por todo o indicado, paso a facer lectura da exposición de acordos. Son 2 puntos. O primeiro, con motivo do 40 aniversario do pasamento do que foi alcalde de Cervo don Arcadio Pardiñas Vila, esta corporación expresa o seu recoñecemento público á súa inestimable aportación ao desenvolvemento de Burela e tamén dos membros das distintas corporacións por el presididas. O segundo punto, a efectos de facer visible tal recoñecemento, no prazo de 2 meses levarase a cabo un acto público e sinxelo organizado dende a alcaldía. Moitas grazas, señor alcalde. Pois moitas grazas. Don Mario? Moitas grazas, Arcadio Pardiñas. Proponse unha homenaxe a unha persoa que xa ten dedicada a rúa máis importante en extensión da vila, e as corporacións desa época. Nós queremos lembrar que na moción, para empezar, fálase de luces e sombras, que é algo que a nós nos parece branquear o franquismo. Naquela época na que Pardiñas foi alcalde, os alcaldes e concelleiros eran elexidos polo gobernador civil, e non de xeito democrático. E non te elexían se non eras afín ao réxime. Evidentemente non elexían a un nacionalista ou a un comunista, ou a un socialista incluso. Básicamente porque se estaban ou escapados ou exiliados ou ocultándose na clandestinidade. Non? Por outra parte, queremos que, ademais, os membros das corporacións, incluso os que nos elixen democráticamente, a veciñanza, non estamos para ser homenaxeados, estamos para servir á veciñanza, porque é nosa obriga, non a que teñamos que recibir homenaxes. Logo fainos moita gracia que, cando nós temos unha moción sobre retirar as condecoracións de Ejo Garay, dícenos que estamos anclados no pasado e que queremos imprimir a nosa visión ao resto. Logo, mesmos que non lo din, traen esta moción. Pois, non sei, Oscar está anclado no pasado, non? E tamén temos unha visión totalmente diferente do desenvolvemento de Burela. Nós non queremos personalismos. E vou citar varios colectivos que nós creemos que tiveron moitísima máis influencia no desenvolvemento da nosa vila. Os mariñeiros, as súas mulleres, as redeiras, traballadoras da conserveira que iban con 4 ou 5 bonitos na mao
en cada mao, dende o porto hacia a planta conserveira, traballadores do Serradoiro, caboverdianos que viñeron a construcción da fábrica de Alcoa, logo se Mar, moitas outras nacionalidades e persoas que viñeron a Burela a ganarse a súa vida dignamente. Eses son os que para nós teñen un factor fundamental no desenvolvemento da vila. Por iso nós creemos que non é necesario esta homenaxe cando é unha persoa que xa ten un homenaxe como é a rúa, é a máis larga, a máis longa, 2 kilómetros de rúa en extensión. E aproveitamos para recordarlle ao alcalde que está pendente a constitución da Comisión de Memoria Histórica. E o vai facendo cando vai podendo, como se sabe de facer neste concello. Porque, aparte, non sabemos se, aprobando esta moción, se incurre nunha, ou se quebra a lei de memoria histórica, non? Moitas grazas, ata polo de agora. Moitas gracias. Bueno, sí, a cuestión da comisión está a cronista intentando facer unha proposta aí, entón estamos agardando en cuanto teña listo, é fácil que se constitúa. A mí sorpréndeme esta moción. Sorpréndeme bastante. A mí pareceme, digo yo de verdad, que é unha cuestión de partido, do Partido Popular, máis que unha cuestión global e xeral. Por que? Porque se houbera un interés claro en amosar unha razón concreta e motivadora para darlle unha homenaxe a este alcalde, o máis normal sería aquí, con os portavoces, mira que aquí hai tal, que hai unha iniciativa, bueno, que sei, darlle unha importancia, pero non, aparece así de subtón unha cuestión de, vamos a homenaxar porque hai 40 anos do seu falecemento, non é unha causa moi justificativa para fazer unha homenaxe a nada, es que polo falecemento. Hai que ter en conta tamén a idea de este grupo de goberno era facer unha homenaxe, máis que nada para celebrar un pouco ao Estado democrático que temos agora, non o anterior do 55, entonces era outra fórmula de ver as cousas. Eu tentaba facer o ano pasado unha homenaxe a todas as corporacións que pasaron por Burela, desde o ano da súa fundación, que foi no 95. Pois a partir de aí, os alcaldes, os concelleiros, todo, facer unha jornada de convivencia, e lembrar, bueno, un coñecemento noso de convivir, de ter un certo nivel de aportación e de recoñecemento duns a outros, non? Como dicía Mario, que daquela non había oportunidades para todos, agora sí, parece para todos. Aquela había unha forma de proceder e agora é outra. Que las conseguías de unha maneira, eu penso que a cosa cambia radicalmente. É certo, é que todos os casos queríamos tomar tamén a facilitou ao que facilitaron que viniera Armón, por exemplo, a labor, que las outras que digo yo sinceramente, parece unha situación ideo e algo que se poida agarrar eu penso que o primeiro que se teria que facer é mirar, a ver, vamos a facer unha homenaxe, pero por que? Mirar a ver de cuáles serían as razóns, pero así, naquel momento, un tan pretérito de que daquela un crecemento multiplicado do 2,5. Se ten en conta que desde que estou en Burela, desde o ano 90, o crecemento en todos os aspectos foi, eu penso que máis que notorio. O sea, que se vamos a eso non pode ser unha excusa única para agradecer o que sei. É moi raro isto. Eu entendo que usted queira contentar, agora que xa é presidente, que xa está bautizado polo señor Feijóo, que queira quedar ben e todo eso, pero non é o propósito, non debe ser o uso dun pleno para esas cousas, non? Eso, fágano a nivel do seu partido, fagan cousas así, pero era unha cousa así, sin máis, eu penso que é máis ben política folclórica, digo yo de verdade, política folclórica. Bueno, perdón, Manuel, ten usted a palabra. Moitas grazas, señor alcalde, polo turno de palabra. Moitas grazas, unha vez máis, polos seus agarimiosas palabras. Moitísimas grazas. Xa sei que non son tan cariñosas como as que
que lle adica ao señor Pillado, pero agradezollas. Se quería facer a homenaxe a todas as corporacións que pasaron polo Concello de Burela, como si se fixeron noutros concellos, por que non a fixo? Por que non a fai? Quen lle impide? Amarran a silla e non lle deixan falar, lle deixan propoñelo. Quen lle impide? E agora, un consello, agora que hai cronista oficial en Burela, sobre todo estes temas, sobre todo temas, asesores, informes, antes de falar. Mire, o pasado 17 de xaneiro cumprimos 40 anos do falecemento de Arcadio Pardiñas Vila, que foi alcalde de Cervo entre novembro de 1958 e marzo de 1975. Arcadio Pardiñas, como a todos, na súa traxectoria política, seguro os sombras, xa o dixamos antes, pero alumean máis as luces. Hai unha unidade entre a xente que o coñeceu ou lembra a súa época como alcalde, en recoñecer o seu bo facer, realizar e programar as actuacións hoxe en día á vista de todos os fundamentais para Burela, en apostar polo dinamismo da xente desta vila. As actuacións levadas a cabo polas corporacións que presidiu Arcadio Pardiñas están moi detalladas no libro Burela, apuntes históricos e crónica del siglo XX. Aí pode informarse, por exemplo, do que foi o primeiro cronista oficial do Concello de Burela, Ricardo Pena Domínguez. Porque moito do que pisamos e usamos foi concebido e feito por aquel alcalde e aquelas corporacións. Moito do que pisamos e usamos. Que saibamos, o Concello de Burela, dende 1995, non fixo ningún recoñecemento público á figura de Pardiñas e as corporacións que presidiu. O feito de que non se fixera non implica que non o faigamos os que aquí estamos. Por iso estimamos que esta corporación que Burela ten a obriga de recoñecerlle a Arcadio Pardiñas e ás súas corporacións o traballo que fixeron. E tamén recoñecer o traballo á multitude de persoas de Burela anónimas, señor Pillado, anónimas, as máis delas, e outras con máis relevancia que contribuíron naqueles anos a darlle puxanza e renome a Burela. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas gracias. Moi diferentes. Acabo de escoitar de que parece que é anónima non dá recoñecemento. É como se houbera unha obriga de recoñecer aos que estamos nas corporacións. Nós estamos totalmente en contra. Non queremos que haxa que recoñecer a nadie por estar nunha corporación. Estar nunha corporación é nunha lista que te elixan. Non é máis mérito que isto. Non hai máis. E depois o que tens que facer é traballar. O que temos que facer é traballar e cumprir coas obrigas que nos encomenda a veciñanza. Non queremos que iso sexa para recoñecer. Insisto, estamos en puntos moi diferentes, puntos de vista moi diferentes con respecto a esta moción, e por iso o noso voto é en contra. Moitas gracias. Moitas gracias. O anuncio de facer o recoñecemento, vamos, unha homenaxe a todos que pasaron por aquí, foi derivado da pandemia. O ano pasado, que iba a celebrarse, tiñamos todo preparado, eso pode preguntar a ustedes a Marzuca, que estaba xa, tiñamos incluso as tarxetas feitas, pero claro, era imposible. En canto se pode, sí que se vai facer. A mellor, posiblemente, antes que acabe a legislatura, se faga unha homenaxe. Bueno, xa dixen o que tiña que dicir sobre a miña opinión sobre a moción. Se quero este remate, non, Manuel. Moitas grazas, señor alcalde. Moi amable. Señor Pillado, debería estar vostede mellor. Non dixen nada do que acaba de dicir. Nada, Vale. Nós non imos a facer un debate político por esta cuestión. A nosa intención é desexo que esta cuestión lle renda homenaxe a quen o merece. Logo de que teñan pasado moitos anos e que o Concello de Burela non tivera feito nada ao respecto. Para ver a puxanza de Burela daqueles anos podemos lembrar familias enteiras, señor Pillado, que traballaron de xeito anónimo para sacar adiante as súas familias, pero cun claro sentimento de pertenencia á sociedade de Burela. Por exemplo, os cuíños, os basantas, os pasaríns, os axotos, os de Lena, os lestaos, carrochos, e así un sinfín de familias de Burela. E mesmo podemos dar nomes daquela época que foron concelleiros con Arcadio Pardiñas. Manuel Mon López,
Modesto García, que foi patrón maior da cofradía, Federico Ruiz Tallón, José Zarreto, Antonio García Bispo, Enrique Queino Janeiro, Ramón Castro Pico, ou mesmo Pepe Prego ou Pepe Roca. Digos, ela é Pepe. Non todo era cousa de homes, houve mulleres debidas. As de Oliva, diferentes na compra do peixe, Per Arnaú, mesmo mulleres armadoras, como as viúvas de Benigno González, ou José del Estado, ou Ceferina Arcia Bispo. Pois ben, toda esa xente, anónimos ou non tanto, personificados na figura de Arcadio Cardiñas, señor Pillado, é a quen lles queremos rendir homenaxe. Un homenaxe que se merece. Se merecen que eles axudaron e moito a facer Burela. Miren, esta operación a metade nacimos fora de Burela. A metade dos que estamos aquí nacimos fora de Burela. Agás, o señor Oroza, ninguén coñeceu a Arcadio Cardiñas. Se non me engano, pois foi unha persoa vida de fora en que en 1969 facilitou un reconhecimento público para Arcadio Cardiñas. Esa persoa foi Domingo Callo, pai de Edu, a muller toda. No tocante ao que dixo vostede a justificar o seu voto en contra, señor Pillado, miren ao que temos que referirnos, que deixou feito, caída de augas, saneamento, as rúas novas, terreos para facer o instituto, xestións, ainda que lle presta mentira, señor Llano, para os terreos do hospital, colexio dos Castros, etcétera, etcétera, etcétera. Non esquezan que a primeira visita que fai Priñas é a Madrid, para interesarse polas obras do Porto. E como curiosidade, dicirles que Arcadio Cardiñas foi, no seu momento, o único alcalde da provincia, señor Pillado, entenda ben, foi no seu momento o único alcalde da provincia que non era ao mesmo tempo xefe local do movimento. O único de toda a provincia. Por algo sería. E, dende logo, seguro que no seu nomeamento con máis a súa capacidade de traballo, xestión da outra cousa. Creemos francamente que é un erro, pero, bueno, vostedes saberán o que fan. Moitas grazas, señor alcalde. Home, se encima nos dice así é como se leváramos un sentimento de culpa en non dormir esta noite, non é así. Vamos a ver. Bueno, nada, xa está todo dito. Vamos a proceder a votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Pues moitas gracias. Vamos a seguinte moción, que tamén está presentada polo Grupo Popular, que é moción para a colocación de puntos de recarga para vehículos eléctricos. Quen é? Giovanna. Señora Giovanna. Gracias, señor alcalde. Paso a ler a exposición de motivos. Como sabemos, en 2035 todos os coches que se comercialicen deberán ser de cero emisións. En España, en concreto, en 2050 xa non poderán circular coches que non teñan a condición anterior. É certo que o vehículo eléctrico ou o híbrido, non é frecuente aínda nas rúas das nosas vilas e cidades, ao mellor por ausencia de puntos de recarga. Pero nos últimos meses estamos a ver como varios concellos están a colocar puntos de recarga para facilitar a adquisición de vehículos que procuren a descarbonización. Por exemplo, un concello pequeno en poboación como Triacastela. Como vimos, non hai moito tempo a preocupación polo cuidado do medio ambiente no actual equipo de goberno na adxudicación do novo contrato de recollida de lixo e limpeza viaria. Entendemos que tamén estarán preocupados pola descarbonización derivada dos coches. Por todo o indicado, propoñemos ao Pleno da Corporación Municipal do Concello de Burela a adopción dos seguintes acordos. Número 1.
Por parte do señor alcalde presidente, faránse todas as xestións oportunas para a colocación de puntos de recarga para vehículos eléctricos nos espacios acondicionados como aparcamentos públicos, sen perxuicio de colocar máis puntos de recarga noutros espazos que se consideren estratéxicos. Os indicados puntos de recarga estarán colocados nun plazo de 6 meses aproximadamente. Número 2. A tal efecto, o señor alcalde presidente solicitará as subvencións oportunas ou habilitará fondos propios para levar a cabo tales instalacións. Punto 3. No prazo dun mes aproximadamente, o señor alcalde presidente comprométese a informar á Comisión de Portavoces das negociacións levadas a cabo e das medidas a tomar. Gracias, señor alcalde. Moitas gracias, señora Giovanna. Don Mario. Ben, entrando xa directamente na moción, bueno, vese, o que se trata é de infraestructura, digamos, para vehículos que nós queremos recordar teñen un costo de uns 50, 60, 78 mil euros. Entón, claro, por un lado, o mesmo grupo dice que Burela vive unha situación socioeconómica case apocalíptica, fálanos de colocar puntos de carga para vehículos que valen eses cartos. Non nos resulta moi coherente, non? É un produto ao que a maior parte da poboación non ten acceso. Logo, tampouco entendemos que se parece un concello de Burela ou de Tragastela para facer esa comparación, perdón, entre ellos, porque se fora outro concello, outro país similar a Burela, en extensión, en habitantes, ou fora costeiro, pero non entendemos moi ben a comparación, non? Nós creemos que, claro, non se dan as circunstancias para crear esta infraestructura, porque primeiro habrá que fazer unha planificación en canto ao urbanismo que siga o pexón, e logo, pois, unha vez teñas feita esa planificación e teñamos un plan de urbanismo, e se teñan a fazer as cousas ben nese ámbito, pois poderá xa mellor proceder a instalación deses puntos, porque tamén está moi no aire onde se colocarían esos puntos. Claro, pero mentres creemos que isto está un pouco fora de lugar e de tempo, porque aparte a xente a un curto medio plazo non vai ter acceso a estes vehículos. Que son, vamos, igual teño que cambiar de coche, porque teño un incidente outro día pequeno, é que nem me plantexo acceder, é que non podo plantexar, eu creo que moi pouca xente se pode plantexar acceder a este tipo de vehículos. Aparte, non hai mercado de segunda mão nestes vehículos por motivos evidentes, que hai moi poucos no mercado, entón hai moi poucos tamén de segunda mão, que non pode ser de outra maneira. E logo, creemos que coa que está caendo na Mariña en Galiza, a nivel laboral e industrial, non nos parece moi coherente esta medida, porque estamos pendentes dun fío o traballo e as condicións laborais na Mariña, e presentar isto creemos que non é, non queremos que esteña no momento e no lugar adecuado, por iso nós vamos estar en contra da moción. Moitas grazas. Moitas grazas. Bueno, aparte das particularidades que ten, eu xa non me podo comprometer a isto, nin de broma. Dice, ao tal efecto, se quero solicitar a situación tal, en 3 meses, entón, está moito apurar, porque estaremos a efecto por outros pago, eso xa é imposible, xa non faría, porque non é doado. Vamos a ver, a cuestión das solucións de recargar baterías non é tan doado. Desde logo, un concello, unha institución pública como é un concello, para reglamentar, para poñer aí, dotar de lei, como se pode cobrar, como se pode facer, como se pode abastecer, quanto costa a luz, eso sería meternos en grandes problemas directamente ás institucións. Eso realmente, que non debe de facer, son os particulares, aqueles que queren sacar un rendimento ou facilitar un servizo, cousa dese estilo. Porque nosotros o que sí temos xa no Concello, eso supoño que xa o saben, é unha bonificación ás iniciativas particulares que queran montar en algunha cuestión por aquí, en algún lugar, onde se adecue, pois ten unha bonificación do 90%, que non é pouco, para poder facer instalacións deste tipo. Ora, o propio Concello que se mete nesa aventura, en principio non vemos nada claro, porque hai que facer normativa, hai que mirar como se cobra, a ver cantos consume, a ver que ganancia hai, eso sería algo que penso que non lle debe de corresponder o Concello realizado. Nosotros sí que temos
hai un acordo con a empresa para que faga estudios, para que realmente hai dous tipos de cargas e de recargas, unha rápida, outra máis lenta. Bueno, en principio, non sei. Hai que moito que establecer. Xa se falou que exactamente este é un problema moi amplo. Non é solamente nada, veña, vamos colocar aquí para que recarguen e que moi ben e todo isto. Non, é un problema moi amplo. E tal como vai agora o da electricidade, eso requiere investimento para adecuar as festividades, porque son forzas, claro, moito consumo, moita potencia que hai que darlle aí. Eso non, de momento o Concello non vai a facelo, nin pode. E despois, xa digo que temos unha bonificación ata do 90%, que non é pouco. Pero que, de momento, a miña experiencia desde que estou aquí, non houve ninguén que viñera con a proposta de poder ou querer montar un sitio de recarga. No momento, os que ten os coches, supoño que no garaxe que estará empregando a carga porque non hai. Podía ser alguén que, se están montando as empresas para surtir de combustible fósil, pois deberán de ter tamén o mesmo interés, pero claro, aí acabase de comentar, non hai moitos vehículos, non hai moito cosa de eléctrica que compense posiblemente, xa se verá como resulta eso, porque no ano 35, posiblemente antes, xa non se vai poder utilizar nada de eso, porque tal como está a cuestión, somos serios e vemos como está a cuestión medioambiental, eu penso que no ano 35 veremos que andar en bicicleta, porque será a única fórmula realmente con garantía de que se manteña no tempo. Por tanto, por un lado, non podo comprometerme ao que me pide, e por outro, estamos tamén en condicións de labor. Por razón, votaremos contra desta moción. Gracias, señor alcalde. Como vostede dixo, estas son subvencionables. A Xunta abriu o día 13 de setembro o prazo para solicitar as axudas para a adquisición de vehículos eléctricos e a implantación de infraestructuras de recarga. O programa Moves 3 permite a particulares, comunidades de propietarios, empresas e entidades locais formalizar a súa petición o 31 de decembro de 2023. As axudas concederánse por orden de chegada e tramitaránse a través de celadores de baixa tensión que esteñan registrados como entidades colaboradoras na iniciativa. O Programa Estatal de Incentivos á Mobilidade Eléctrica asignou 22,7 millóns de euros á comunidade galega. E unha verdadeira lástima non aproveitalo aquí en Burela. Para o sector público, o período de actuacións subvencionables comeza o día 10 de abril de 2021 e remata 12 meses despois da notificación da resolución da concesión da axuda. Queremos aclarar que a día de hoxe só hai que nos comunicamos sobre un conjunto destas características no noso concello. Desde este grupo municipal creemos que sería unha verdadeira pena para Burela que nos ainda estivo catalogado como Concello Verde de Galicia non aproveitar esta fabulosa oportunidade de dar un servicio público destas características. Gracias, señor alcalde. É certo ter subvencións, pero, olliño, que subvencións tamén pode ser unha motivación en principio, pero despois hai que quedarse con elas e pagar duro, non é fácil. O dos vehículos eléctricos sí que intentamos, mellor, mercar un eléctrico que nos ofrecían aí xa aí atrás para ter solicitado o ano que rematou, era para a policía local, e claro, era un vehículo que había que pagar unha cantidad durante 4 anos e despois quedaba sin vehículo. Que estaremos pagando durante 4 anos para despois quedarnos sin vehículo. O que si vamos a ver si, sobre todo nos coches, pero nas instalacións de carga e recarga de eso vai ser por as razóns que lle digo. Era rematar, señora Joana, e xa. Gracias, señor alcalde. Para subir as tasas non teñen ningún problema, pero para facilitar o futuro próximo para os veciños e veciñas de Burela, vemos. Ben, como sempre, ambas as dúas formacións se opoñen ao progreso de Burela.
Esta era unha boa oportunidade para a nosa vila para poder presumir de que contribuímos de forma directa e efectiva, cando menos desde o Concello, co proceso de descarbonización, e facilitamos que a nosa veciñanza poda contribuir a iso mesmo. As estimacións falan que dentro de 8 anos en España haberá máis de 3,5 millóns de vehículos eléctricos, aínda que hai expertos que afirman que esta estimación se vai quedar corta. Efectivamente, hai quen pode dicir que parque de vehículos eléctricos ten a veciñanza de Burela a día de hoxe, ou que parque destas características hai na Mariña. A resposta a isto é ben sinxela. Como vai haber un gran parque de vehículos destas características se non poñemos os medios para que estes se poidan recargar? Polo que acabamos de escoitar hoxe, os outros dous partidos desta corporación opóñense ao progreso e ao futuro de Burela. Gracias, señor alcalde. Pois non, eso foi moi gordo, é normal. Podia dicir que nos opoñemos ao progreso, ya vos digo. Bueno, vamos a ver, vamos a pasar para a votación. Todas as afirmacións que tirou, está ben, que as subrayei, pero ningunhas son certas. Bueno, vamos logo a proceder a votación, se lle parece. Votos a favor da moción? En contra? Ben. Pues vamos a rematar ca última moción, que é presentada polo grupo do BNG, que é unha proposta de resolución para mudar o día da Rosalía de Castro. Cando queira, don Mario. Ben, vou facer ao revés o que faigo sempre, vou empezar lendo os acordos, porque hai un erro, do cal pido perdón, para aclarar a corrixir e aclarar ese erro. Os acordos son os seguintes: cambiar o día de Rosalía de Castro do noso Concello do 24 ao 23 de febreiro, porque hai unha investigadora que descubreu que esa data estaba mala e que procedía, era o 23 de febreiro que se conmemoraba. Bueno, eso é o que propón a Asociación de Escritores en Lingua Galega, que é de quen sacamos e facemos nós a moción, e incluso a Xunta de Galicia dixo que o iba a corrixir. Emprender e apoiar a realización de actividades de promoción da obra da nosa escritora que impliquen o conxunto dos veciños e veciñas do noso Concello o 23 de febreiro. Realizar unha lectura pública da obra rosaliana nun lugar destacado do Concello, na que o alumnado dos centros escolares e persoas destacadas pola súa actividade cultural teñan un papel protagonista. Agasallar libros, autores e autoras en lingua galega, comprados en librerías situadas no Concello, ao alumnado daqueles centros de ensino que fagan actividades de celebración deste día. E podemos incluso propoñer que se regale libros de Antía Yáñez, que é unha escritora en lingua galega e de Burela. Evidentemente, como eu non vou descubrir a naide a figura, o protagonismo, a importancia de Rosalía de Castro, simplemente, co que leva acontecido nas últimas datas, quería destacar que, evidentemente, o galego non acaba de chegar, pero, desde logo, a cultura galega, o galego ven para quedar, e que demostra que non ten fronteiras. Indo máis polo local, creemos que cando o galego ten visibilidade e a cultura galega ten visibilidade, ten moito éxito, e podemos, por non ir do local e comarcal, falar de creadores como Adrián Canoura, Iago Vilariño, David Mon, a propia Antía Yáñez. Incluso temos unha muller en Burela, Aldairis, que pinta as uñas de forma maravillosa con decoracións e sargadelos, incluso as rapazas de Brasica, incluso o Festival Osa do Mar, que dá oportunidades á música de todos os ámbitos, pero tamén en galego. E non me quería esquecer dun grupo tamén, ou dunha persoa que tamén fai, neste caso, música en galego, que chega a Loata Radio 3, como é Nuno, o de Grande Amore, que é capaz de decir que pedir perdón por ser tan sexy, ou decir que nos vemos no baño, e todo eso fai en galego, e sen ningún tipo de complexos. Por iso, creemos que é importante que a nosa cultura, o noso idioma, teña visibilidade, e que a visibilidade vese que é de éxito. Por iso pedimos o voto para esta moción. Moitas grazas. Moitas grazas. Don Manuel, ou quen vai a... Moitas grazas, señor alcalde. Antes de nada, debo dicir que nos resultou bastante complicado descargar esta moción da sede electrónica. Non sei cal é a problemática, pero sería conveniente que se revisara.
Señor Villado, está moi ben que trate de sacar rédito político do fabuloso grupo que se presentou no último Festival da Canción para ir nas terras valencianas, da Comunidade Valenciana. Moi ben que aproveite esa ocasión. No tocante ao cambio da data, que a proposta en sí, nós non temos nada que obxectar. O día non é o que é, tal cual fixeron as investigacións históricas diferentes persoas e de acordo a cultura xeral incluso a Xunta manifestou nese sentido, nós non nos vamos a poñer aí. Ben, pois moitas grazas. Bueno, teño que dicirse unhas cousas aos dous, se me permiten. Os dous portadores. Unha dos Madrede, e se anularon son a que nomearon ustedes os seus cada un. Para ellos digo, se nomea se fai unha lista de algo que é representativo de él ou daquel, sempre se esquece de alguén. É moito rico nomear e poñer en todo o que se fai polo galego e despois fai polo poder para a través das cadenas. Pero se queda alguén de outros. Porque penso que todos aqueles que están traballando, ya están un nomeo que coñezo, que fan pola cultura, pola música, polo idioma, para hai que terlos en conta, están aquí do poder. Igual tamén lle quedou, ainda que houve ben apuntado, pero igual lle quedou alguén tamén. Son riscos que debemos de evitar, porque ás veces quedas mal intentando quedar ben. Bueno, nosotros non temos un problema porque o día ademais vamos a facer a través pois complementar ningún aspecto menos a partida é algo que une, por tanto esa unión é para todos os galegos, a manifestación cultural que representa a Rosalía, eu penso que é para tanto sí que vamos a apoiar a moción e vamos a tamén ter un día da Rosalía, espero que abundante, representativo para todo o mundo. Así que, bueno, se queren algo máis, ben, se non, podemos a votar. Sí, para cerrar, simplemente. Non se preocupe, que non me olvidei, e se para o final, ao mellor os colectivos culturais máis tradicionais, como se le dice, Arume, Lambara ou a Banda de Tamborileiros ou moitos outros que hai que houve na vila, e tamén me acordo de Breixo Llano, que fixo un espectacular documental chamado Honra, que tamén reflexa moi ben a historia de Burela. Non se preocupe que non me esqueci. Ben, para finalizar, gostaríame só facer referencia a unha anécdota que compartimos nas últimas datas no Twitter sobre a visibilidade que ten a nosa cultura. Por os meus pais, unha vez ao Cinemón, que estaba a unha actuación de Fuxan os ventos, e de repente empezaron a tocar un tema, e meus pais viron que todo o mundo se levantaba e quitaba o sombreiro. E meus pais non sabían por qué. Non sabían por qué, porque estaban a tocar o himno galego e meus pais non o coñecían, porque nunca, nin na escola, nin en ningún lugar, naquela época, na década dos 70, lles ensinaran o que era o himno galego. Por iso que a visibilidade da nosa cultura e do noso idioma é fundamental, e por iso creo que é moi positivo que se haga aprobada esta moción por unanimidade, por iso lles dou de novo as grazas. Moitas grazas. Ben, pois entón xa ou quere falar algo máis? Entón xa procedemos a votación, votos a favor da moción. Moi ben, pois vai por unanimidade. Bueno, pois nada, vamos ao apartado de ruegos e preguntas. Don Mario, vamos allá. Se non se me pode queixar que lle traigo só un rogo e unha pregunta, porque sempre, a veces, me parece que excesiva a cantidade, xe vimos concentrados. E queremos que, como xa temos dito nunha época, que é un problema que hai en canto aos horarios da biblioteca en determinadas épocas, por iso queremos que se inclúa no plan de emprego do plan único un posto de traballo para que se poida aumentar ese horario. Xa comentado en alguna ocasión. Unha preguntamos se xa avanzaron as negociacións para acometer actuacións en canto a condicionamento de seguridade nos terreos da antiga fábrica de Gres. Moitas grazas.
Gracias, don Manuel ou Vou ser eu. Ana. Sí, gracias, Mañá, señor sí. alcalde. Pois xa se me queixa a mí logo que eu traigo algunha máis. Traigo 3 rogos e 4 ou 5 preguntas. Non sei moi ben. Mire, empezo cos rogos. Os veciños dos Castros solicitannos encarecidamente algo que, por outro lado, é un clamor. Que o Concello faga cargo de limpar varios solares que se estopan ali, que están lindeiros po beiro da rúa e que xa non permiten prácticamente usar as mesmas. Hai que apartarse pa estrada para non pasar por elas, porque non se pode. O mesmo rogo fano tamén diversos veciños de Arcadio Parpiñas, que din que hai varias xardineiras e a zona onde están os aparcamentos de uso público que hai na avenida que están inzados tamén de malas ervas. Por outra banda, veciños do Camiño Real trasladan o rogo de que se fagan, por favor, cumplir coa obriga de regular o tráfico na Rúa dos Institutos, enviando ali a Policía Local para que garanta a seguridade e a fluidez do tráfico neste lugar, que está bastante complicado a certas horas, sobre todo desde que se iniciou a pandemia. E queixense de que en moitas ocasións non están ali. Agora pasamos a facer unhas preguntas que creo que son 5. Por un lado, preguntamos xa en diversas ocasións porque non se trae a aprobación inicial do inventario municipal ao pleno. Sempre nos contesta con evasivas e nunca nos di claramente, pero o certo é que un ano despois da súa aprobación inicial ainda non se trouxe ao pleno. Cal é o problema que non dá resolto vostede para que nun ano, desde o trámite inicial, o inventario municipal do Concello de Burela ainda non se aprobara? A seguinte, a principios xa do mes de xaneiro, perdón que se me tapa. A principios do mes de xaneiro, concretamente na primeira semana, fixémoslle dende o Grupo Municipal Popular a solicitude de información relativa ao convenio que regulaba a instalación da caseta de control medioambiental nos terreos municipais da Escola de Música por parte dunha entidade privada, concretamente Alcoa. Non nos remitiu esta información no tempo legalmente establecido, por lo tanto, unha das dúas. Ou vostede nos está a ocultar a información ou instalou a caseta sin asinar ningún acordo ou convenio con dita empresa. Díganos, por favor, cal delas é a correcta. Por outra banda, por que non se trouxeron aínda para a súa rectificación ou non as actas de todos os plenos celebrados dende o 5 de agosto? Que pasou coa débeda de máis de 20 facturas que lle reclamaban a vostede unha empresa suministradora de enerxía por impago das mesmas por vía judicial desde fai máis dun ano? Aboráronse, non se aboaron? Creo que Alcance a empresa, se non me equivoco. E falando desta reclamación judicial, señor Llano, cantas causas ten abertas en vía judicial a día de hoxe o seu goberno municipal? Gracias. Ben, vamos allá. O rogo do horario da biblioteca, nosotros temos xa contemplado no plan único, que, por certo, a chamada que lle dixen outro día do Manuel é para falar do plan único, xa o chamaremos para eso. O plan único. Pero, bueno, a cuestión da biblioteca, que era algo que preocupaba nos veráns, sí, vai a facer... Nosotros vamos pedir a administrativa, pode ser, pois, precisamente para laborear e traballar ali na biblioteca. Oportunidade para cubrir máis o horario. O regreso estáse mirando e van limpar. Para a parte de dentro, van a adecuar aquel, van a preparar. Despois hai tamén un acordo con o Concello e os propietarios que agradece a justificación do plan xeral para abrir aquela ruta e a parte das instalacións de ingreso dela e a retroceder que en línea facendo, o sea, agora mesmo van a limpar, van a preparar aquelo, adecualo, e despois, posiblemente no futuro, xa se é unha petición que tele, e facilitan hora, nosotros para poder abrir eso. Ten o rogo do PP, bueno, eso é unha cuestión, é unha constante. Bota erva a ver as rúas. Pero eso por qué? Porque debe limpar, porque sí que se está avisando todo o mundo,
ten que facelo. Debe blindar, ten que facelo. Claro, cando sucede eso de que invaden parte ou toda a beira rúa, o que facemos é ir nosotros detrás e, polo menos, abrir o espazo que faga falta, pero realmente e así debe ser, e así debe entender todo o mundo, é que cada un ten que atender o seu propio solar. As xardineiras, é moita cuestión con isto. Eu creo que as xardineiras que están en Arcadio Pardiñas, como outras cuestións de verdura que hai por aí polo pobo, que lle quedan ben. E danlle certa, eu que sei, pois visticidade estéticamente, incluso de forma natural, penso que debemos estar moi de acordo con todas as plantas que hai polo pobo. Hai moita xente que protesta porque, bueno, que llevan algunha falla para o portal, bueno, hai aquí, claro, hai moitas cousas que tal, pero no seu conxunto, penso que benefician. A Burela é bastante, e desde logo sempre se están limpando, hai moito mantemento derivado das xardineiras e sí que están facendo. O tráfico na rúa dos institutos, doña Ana, usted ten que saber o mellor que a min, está organizado porque hai moitísima xente que ten que ir ao hospital, pero moitísima. Últimamente os PCR que se fixeron e outras cousas que derivan e teñen que ir ali, todos os días me contan a min os policías que é unha barbaridade, e que non se dá feito. Xa veñen desde a rotonda da variante. Eso, bueno, estás estudiando aí, todo o mundo intenta axudar, pero que non hai maneira. Non hai maneira. Claro, xa nos gustaría, a ver se vai isto, menos e resolvemos o problema. No inventario, é certo que se retrasou, pero hai unha causa que realmente xustifica. Houve que facer aí unhas comprobacións, bueno, houve que atender unha alegación, e esa alegación non é fácil. O convenio da caseta, vamos a ver, que a caseta que se colocou no patio da Escola de Música é unha caseta que estamos de acordo con que se colocara, o Concello está de acordo con colocar esta caseta porque é un beneficio para o propio Concello, é un beneficio total. Que non coloca realmente é Alcoa, porque ten a obriga de colocar en diversos puntos para controlar a calidade do aire. Nosotros queremos favorecer, porque nun convenio que está redactado, é certo que estáse mirando de adecualo a que quede ben, no aspecto formal, no xurídico, todo eso, pero é un convenio que xa temos acordado, porque témolo un convenio modelo, un convenio normal, destos que na fixa proposta do convenio, ademais foi a propia empresa. E nosotros estamos estudiando para que exactamente poder levar adiante. Por que se retrasa? Porque, primeiro, a comprobación de que funciona ben, que está funcionando ben. Está funcionando ben. A segunda é as certas condicións que queríamos acadar con eles, pois, por exemplo, na cuestión informativa, que esos son datos que se pasa que a Consellería de Medio Ambiente está de acordo con esta instalación, que vea moi ben, e suxeriu a Consellería que fose colocado aí, porque era o lugar ideal de Burela para ter unha idea. Sí que a mí gustaríame tamén que todos os estudiantes, tanto de primaria como de secundaria, puderan ver como se fai eso, que están dispostos a facer esa formación, esa información polos colexios. Eso tamén penso que é unha cosa ventaxosa para o Concello de Burela. O convenio en sí, xa lle digo, está redactado e foi incluso a proposta de Alcoa. Témolo aí, se queren ver o modelo. Non teño inconveniente enseñarlo, que témolo, pero queremos aportarlle unha serie de cosas de complementar, de condicións que o Concello quere insinuar para ver se poden levar adiante. Pero non está ilegal, digámoslo así. Aparte que non sei que lles pode preocupar se hai... Non lembrame a min outras persoas que tamén estaban moi preocupadas polo convenio que había anterior aí no Monte Castelo. Venme a lembrar un pouco de onde proceden os tiros. Plenos do 5 de agosto, eu supoño que se adaptarán todos xa redactados, que non... O pleno pasado. Vale, pues agradecía que se me indicara porque me pasou. Agora mesmo viña coa idea de que só quedaba a acta do pleno anterior. Vale, en todo caso, como? Non é que non... Gracias, señor alcalde. Digo que a última acta que consta é do 5 de agosto. Pero aprobadas en pleno, publicadas... Aprobadas en pleno, por eso se publican. Pero claro, aprobamos hoxe as dúas siguientes. Nosotros non temos descargado eso.
Entón, non entendo que se aprobou hoxe. Nós esas actas non as Figuran no expediente de posición dos concelleiros colexiados. Falta unha. Non revisen esto, máis que nada, a ver se están todas, de todos os xeitos. Saben que traen esta pregunta ao pleno, pero realmente, pues, o que hai é simplificar a Secretaría e dicir, que pasa todo. As facturas da luz, penso que está todo isto. Pero, ahora mesmo non podo contestar. Supoño que don Ramiro, Bueno, con respecto a esas facturas, efectivamente había unha reclamación de alcance de facturas que a interventora rechazou pagar. E que estaba fora de plazo, había outras que se detectou que estaban utilizadas. Explicouse a compañía porque non se lle pagaban e, bueno, pues a compañía decideu pues, demandar ao Concello por impago desas facturas. O Concello pues, seguiu actuando no criterio que copia de técnico neste caso e fomos a unha conciliación. Pois a conciliación ao final pues, acordouse pagar unha cantidad moito menos da que nos, non me recordo as cantidades, unha cantidad moito menos da que nos reclamaban, porque efectivamente recoñecían aquelas facturas que a interventora entendía que entraran fora de plazo, pues, bueno, estaba collido con pinzas o tema, e ao final, bueno, pues, falado cos servicios técnicos, entenderon que efectivamente que había que pagalas, e as que estaban duplicadas ou que nos reclamaban por 2 veces, evidentemente, pues non se pagaron. Chegou a un acordo con eles nunha conciliación, está o tema zanjado. bueno, que a última pregunta de vía judicial estamos metidos, que sei, pues, tamén veñan e pregunto yo ao secretario porque non lle podo asegurar, non vou meter a pata, pero bueno, algunha hai de cuestión de diferentes naturalezas, non? Pero bueno, non sei exactamente cuántas estamos. Eso pasen cando queiran e mal seña que non se dé formación. Bueno, pois non habendo máis asuntos que tratar,